A provincia de Lugo é un destino emerxente cun potencial turístico alto. Así se deduce dos primeiros resultados do Plan Estratéxico de Turismo promovido pola Deputación. Dende un primeiro momento, quixemos contar con todos os xentes que intervenen no sector turístico para a elaboración deste plan que pretende ser feito entre todos e para todos. O presidente da institución provincial e o deputado de Turismo presentaron xunto aos técnicos as conclusións das 5 mesas sectoriais, entrevistas a expertos e enquisas a máis de 70 empresas realizadas entre os meses de febreiro e abril. En total, uns 250 xentes puxeron o seu grado de lea, destacando a elevada participación e implicación de todo o sector, así como o éxito acadado polo número de propostas que se realizaron en cada unha das mesas participativas. A Ribeira Sacra, os Ancares, Courel, Lugo e a Mariña contan coa valoración máis elevada, seguidas da Terra Chá. Destes datos estiveron pendentes os alcaldes destas zonas. O turismo está en alza, a provincia de Lugo ten zonas moi diferentes, en concreto o norte e o sur, a Mariña e a Ribeira Sacra, e pareceme que facer este tipo de estudios para ver, sacar conclusións como se sacaron hoxe esta primeira fase, pareceme moi interesante. Contar con todo tipo de sectores. Creo que é unha gran primeira ferramenta para despois, a nivel concello, a nivel privado, se poden ir aportando cousas e ir andando. Pero polo menos agora temos un punto de partida común. Dotar o sector turístico das ferramentas innovadoras precisas para ser máis eficiente forma parte do plan. Que venga máis gente, que venga mejor, que gaste máis, pero ¿cómo vemos ese gasto? ¿Cómo hablamos con las empresas? ¿Qué rentabilidad realmente están teniendo de lo que ellos consideran que es el turista? Os recursos naturais, a gastronomía e a atención aos visitantes son os principais atractivos. A mellora das comunicacións, a asignatura pendente.